eu? Onde estou? Son unha fantasma. Bueno, pois agora axudarei a xente para que non lle pase o mesmo camiño. Ten cuidado, presta atención, cumpre as normas. Ou se non... Non hai volta atrás! No. Pero vamos a ver. Tomas falsas. Oh, non, ha atropelado unha nena. 02 tomou. Ah, quen son eu? Onde estou? Son unha fantasma. Bueno, pois agora axudarei a xente para que non lle pase o mesmo camiño. No corras. Ai, para. Non corras tanto. Fallo técnico. Que este?